estaría contenta. Tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 se me escoita cantar. A miña tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 si me escoita cantar. Se o camiño da fonte fose algo máis que lavar e na misa dos domingos quedase sempre fora pra repicar. Se nos vise no palco coa forza dun vendaval, non sei ben se chorarían ou ben subirían con nos a cantar. A miña tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Tatara, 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 tataravoa estaría contenta. A miña tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Tatara, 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 si me escoita cantar. O ese lado collo a man, contolle o que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, contolle o que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, contolle o que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, contolle o que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. A miña tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, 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 si me escoita cantar. Miña nai era o mellor que hai no mundo. Unha luchadora, trabajadora, loca por os fillos, polos netos. Tiña unha voz e cantaba como un rei. Bo día a todos e a todas. Como todos sabedes, no día de hoxe hai unha butaca que está baleira. Por iso, antes de proseguir co Congreso, imos agardar un minuto de silencio pola nosa querida alcaldesa e querida compañeira Paula Alvarellos, para o que vos prego que nos poñamos todos de pé. Gracias. Saudamos e agradecemos a presenza de Anxo Queiruga Vila, de Cogami, Ramón Sestallo Lestón, de Cermi, Mino Martínez, de Foresgal, Rafael Vázquez García, de UGT, Roberto García González, de Unións Agrarias, Verónica Marcos Arrojo, de Fademur, Celia Herbón Diesta, de Mulleres Salgadas, Sandra Mezaga Menéndez, de Mulleres Salgadas tamén, José Benito Núñez López, da Fundación Luis Tilve, Javier Hermida Porto, da Rede Galega contra a Pobreza, Jesús Vázquez Varela, de Cogave, Luis Abel Fernández, de Cogave, Jesús Vázquez, de Galicia Baleira, María Paz, de Solidaridade Internacional, da Delegación de Sumar, encabezada polo seu secretario xeral, Paulo Alonso, e de Juan Paz, conselleiro do Consello Xeral da Cidadanía no Exterior. Tamén queremos agradecer a presenza do exministro José Blanco, do secretario xeral de Xuventudes Socialistas, Xurxo Doval, de Alejandro Soler, secretario de Política Municipal da Executiva Federal, e de Santiago Roura, secretario xeral de Educación, FP Deportes do Goberno de España. Grazas a todos por estar aquí connosco. Javier Losada, membro do Consello de Estado, a delegación de compañeiros e compañeiras do PSC encabezada por Joaquín Fernández, a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, o subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos, o subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada, aos compañeiros da Comisión Executiva Nacional Saínte, a deputados e senadores e demais cargos institucionais e orgánicos do partido, a todos os medios de comunicación e a militancia. Moitas grazas por estar todos aquí. Pasamos entón ao punto 6 da orde do día, que é a proclamación do secretario xeral. Logo de rematado o prazo de presentación de precandidatos e precandidatas ás primarias para a elección do secretario xeral da Comisión Executiva Nacional Galega do PSdeG-PSOE, que venceu ás 12 horas do día da data, esta Comisión Nacional de Ética, exercendo as competencias que lle son propias, resolve proclamar de xeito definitivo a José Ramón Gómez Besteiro como secretario xeral do PSdeG-PSOE. Damos paso entón ao seguinte punto da orde do día, cos saúdos fraternais. Hola, compañeros, compañeras. Mirad, hay un camino para que la izquierda vuelva a gobernar Galicia y esa hoja de ruta para el cambio pasa por José Ramón Gómez Besteiro y por el Partido de los Socialistas de Galicia. Amigo José Ramón, eres una persona con experiencia, con liderazgo y con capacidad para devolver a las y los socialistas gallegos al frente de la Xunta. El trabajo del Partido Socialista puede verse en los ayuntamientos y en las diputaciones que gobernáis. Galicia debe de pasar página para avanzar, para prosperar, para construir un futuro de esperanza. Os deseo a todos y a todas un feliz congreso. Desde Navarra, querido José Ramón, amigas y amigos, os mandamos todo nuestro cariño, mucho apoyo, ánimo y muchísima fuerza para esta etapa que comenzáis con este congreso. Galicia necesita avanzar, pero necesita hacerlo por la senda del progreso y solo los socialistas podemos garantizarlos, porque sois la izquierda que puede hacerlo, que puede liderar y gobernar para avanzar. Es verdad que estamos en un momento transformador clave y es nuestro partido el que tiene claras cuáles son las prioridades, esa digitalización, esa sostenibilidad, pero también cómo debemos hacerlo, que es empoderando a lo público, que es siendo herramienta útil para la sociedad y garantizando que esos servicios públicos, esos servicios esenciales funcionan bien y llegan al conjunto de la ciudadanía. Por eso, querido José Ramón, tu liderazgo y el trabajo de todo el equipo son lo que Galicia necesita. La Xunta debe tener un presidente socialista. Este es el momento, así que mucho ánimo, fuerza y adelante. Un saludo fraternal a todas las compañeras y compañeros socialistas de Galicia desde la familia socialista catalana. Vivimos en un mundo de cambios muy profundos, muy acelerados, que han generado incertidumbre y ahora más que nunca es el momento de afirmar los valores socialistas, los valores de la igualdad, los valores de la libertad, los valores de la fraternidad, el proyecto socialdemócrata, que genera prosperidad, pero prosperidad compartida, socialmente y territorialmente. Eso es lo que defendemos los socialistas y más que nunca es lo que hemos de trabajar y defender ahora. En particular en Galicia. Os mando un muy fuerte abrazo y reconozco un trabajo excelente que estáis haciendo y os manifiesto y os declaro todo el apoyo de los socialistas catalanes. Un fuerte abrazo y podéis contar con nosotros. Muchas gracias. Ten a palabra agora Ana Alvite, en representación das Xuventudes Socialistas de Galicia. Bo día, compañeiros e compañeiras. Que gusto estar con todas vós neste 15º Congreso Nacional do PSdeG-PSOE. Un espazo de encontro, o desta fin de semana, para definir as nosas liñas de acción, para definir o trazo da esquerda que pode. É toda unha honra para min poder estar hoxe na apertura deste congreso. Para quen non me coñeza, son Ana Alvite, enfermeira e orgullosa militante das Xuventudes Socialistas de Galicia. Antes de nada, gustaríame agradecerlle ao secretario xeral das Xuventudes Socialistas, Xurxo Doval, porque neste 8 de marzo, Día Internacional da Muller, defendeu que toda a militancia feminina socialista podería atopar un altofalante en min. Xuventudes, hai 3 anos, comprometémonos a impulsar a presenza das mulleres neste congreso. E aquí estamos hoxe, predicando co exemplo, reivindicando así que as mozas e mulleres queremos ter voz en todos os ámbitos e, por suposto, tamén a queremos ter na política. Porque Podemos, e está máis que demostrado, que este partido está cheo de mulleres traballadoras, valentes e totalmente capacitadas. Mulleres como Paula Alvarellos, claro exemplo de como podemos gobernar e gobernar ben. A ela sempre lle estaremos agradecidas por todo o cariño e apoio que nos brindou, sobre todo aos nosos compañeiros e compañeiras de Xuventudes Socialistas de Lugo. Traballamos ben duro para chegar a este congreso cas nosas ideas, cas nosas iniciativas e co noso rumbo claro. Isto sería imposible sen a forza, as ganas, empeño e moito, moito esforzo de toda a militancia desta organización xuvenil que quere unha Galicia que camiñe e non coxee. Facer, por suposto, unha mención especial aos nosos incansables, Xurxo Doval como secretario xeral das Xuventudes Socialistas e Enrique García como secretario de organización. Sen eles, as xuventudes non serían nada. Tampouco nos queremos esquecer das traballadoras do PSdeG e de todas aquelas persoas que sempre nos escoitan e apoian para impulsar o PSdeG. Tamén á súa dirección nacional, Besteiro, porque ben sabes que non somos o futuro, somos presente e vivimos os seus problemas e así o demostramos xuntos e xuntas. Vimos a defender posicións que creemos que son inamovibles neste espazo chamado Galicia, a defender unha sanidade pública, loitando polas especializacións e por unha atención primaria digna, completa e para todas. E non, a xente maior non manexa a app do Sergas que te cagas. O que queremos é que haxa máis médicas, máis enfermeiras, auxiliares, celadores, que podan brindar a atención que se necesita. Por iso estamos do lado do persoal sanitario, do cal sentimos moito orgullo, buscándolles millores condicións laborais, saindo da precariedade que levamos sufrindo tantos anos e que non se esqueza o que vivimos na pandemia. Eu como enfermeira ben sei do que estou a falar. Está nas nosas mans a vida de moita xente. Precisamos vos ao noso carón. Viñamos a defender a vivenda, porque non queremos que se nos caian os teitos en riba. Necesitamos dar prioridade ás vivendas e non aos pisos turísticos. A nosa realidade, que ás veces custa entender, é complexa, pero queremos emanciparnos para poder crear así a nosa vida. E mentres uns andan no ruido e na preguiza, nós truxemos o Banco Público de Aluguer, porque a problemas, solucións socialistas. Porque as matrículas gratuitas saíron destes congresos, dunha iniciativa das Xuventudes Socialistas de Galicia e do traballo do PSdeG, non doutros, que as vetaron durante anos. Que aquí vimos a berrar alto e claro que non creemos nas mentiras de altri, así como que estamos moi, moi orgullosos de ser o único partido que condena a invasión de Ucrania e o xenocidio de Gaza, buscando a creación dunha Europa forte e unida. Un partido que fala de transporte público e asequible, capaces de acabar ca Galiza das dúas velocidades, porque defendemos a gratuidade do tren en toda a rede galega, así como un servizo de buses eficaz, dos que si pasan, non como os dos amigos do Partido Popular. Que non nos van a enganar cando agredan a unha de nós, cando asesinen a alguén do colectivo LGTBIQ+. Non imos dar un solo paso atrás. Vimos a condenar calquer acto de machismo, homofobia, xenofobia, calquer acto de odio, porque somos un partido feminista que ten claro que a prostitución é violación, que os ventres de aluguer son explotación e vimos a sacar a tarxeta feminista a quen culpa as mulleres de ir provocando. Viñemos a loitar polo galego, para que outros non pensen que é só seu. É a lingua de todas e de todos os galegos, contra o sectarismo, orgullo e moito socialismo. Este é o noso camiño, é a razón pola que estamos en política, Para loitar polo ben común da nosa xente, dos galegos e das galegas, porque creemos que podemos cambiar o mundo e acabar cas inxustizas. E a realidade é que sí, que facendo as cousas ben sí se pode, porque a política move o mundo. Pedídesnos que sexamos rebeldes, e serémolo, pero sempre tirando do carro e arrimando o ombreiro, porque así somos as socialistas. Escollamos o lado bo da historia e fagámolo realidade. Viva o Partido Socialista, vivan as mulleres e vivan as Xuventudes Socialistas de Galicia. Moitas gracias, Ana, pola túa intervención. Continuamos agora coas mensaxes remitidas pola secretaria xeral de Comisións Obreiras, Amelia Pérez, e do secretario xeral da UXT Galicia, Cristóbal Medeiros. Bo día, compañeros e compañeiras do PSdeG-PSOE. Antes de nada, disculparme por non poder estar hoxe aí con vosco na apertura do voso congreso. Hoxe as Comisións Obreiras de Galicia entregamos os premios 10 de marzo ao compromiso social e a solidaridade previo a ese 10 de marzo que para nós é unha data en mayúsculas no noso calendario. Entendemos que durante estes 2 días vades a facer un traballo de poñer os mimbres de futuro de esta organización do PSdeG-PSOE que é imprescindible para mudar o rumbo do noso país, de Galicia. Entendemos, ademais, que a situación xeopolítica que se está dando hoxe en día con ese desorden mundial, por decirlo de algún xeito, con ese goberno de Trump que está mudando absolutamente todo, con ese incremento das políticas de ultradereita e dos gobernos de ultradereita, fan que sea máis importante que nunca unha alianza no ideario colectivo da esquerda, de partidos políticos, de organizacións sindicais de clase, de organizacións sociais e cívicas para poder afrontar, para poder seguir pelexando e loitando por unha democracia sólida, por ter xusticia social, por ter liberdades, por ter igualdade, en definitiva, por seguir transformando a sociedade e por seguir pelexando para que a vida das persoas sea moito mellor. Nestes intres, sabendo que a votación habedes a ter mañán, pero felicitar ao secretario xeral, neste caso, supoño que será Xosé Ramón Gómez Besteiro, a nosa man tendida, como decía, para facer frente contra esas políticas que nos están asolando e bo congreso. Moi boas a todos. Bueno, primeiramente pedirvos disculpas por non poder asistir hoxe con vosco, pero como sabedes acabo de salir elexido fai pouquiño secretario xeral e xa tiña un acto que non fun capaz de anular. En todo caso, mañá sí que me comprometo a estar con vos e xa teremos tempo de charlar e de vernos e demais. Que decirvos? Pois que os lazos, como sabedes, os lazos que nos unen ao PSOE e a UGT son moitos, veñen dende os albores do movimento obreiro, temos o mesmo pai, a Pablo Iglesias Pose, e compartimos ideas, proxectos comuns para o futuro da sociedade, para a loita obreira. Bueno, xustamente estamos a vivir momentos convulsos e complicados. En España, en Europa, no mundo, está crecendo unha ideoloxía que incita ao odio, agochados tras discursos populistas, co que pretenden é acabar ca democracia, ca igualdade, con todo aquelo que os nosos avós e os nosos pais lles costou tanto conseguir. Queren acabar cas condicións de traballo, cos logros do estado de benestar, ca sociedade cada vez máis igualitaria, xusta e equitativa. Todas esas conquistas se fixeron con sangue, co esforzo de moitos, pero tamén co impulso de organizacións como é a UGT e o PSOE, capaces de canalizar esas inquedanzas dos menos favorecidos. Mediante a reivindicación, a acción social, a acción no goberno, nas administracións e, sobre todo, pois o diálogo social. Hoxe, estas conquistas e tamén a propia sociedade e o sistema democrático están en perigo. A equidade, o recoñecemento do papel da muller, as melloras en condicións de traballo, o cambio climático, son obxectivos que pretenden destruir. Aquí é donde o PSOE e a UGT volven a constituirse como última línea de defensa. Organizacións como as nosas capaces de avanzar mediante o diálogo social en acción con accións institucionais, pero tamén mediante a reivindicación e a loita na rúa, son as que lle poden poñer freno a quenes tras a máscara ultraliberal agochan intencións totalitarias. Galicia non está libre destes perigos. Cada vez é máis necesario avanzar decididamente cara a unha sociedade galega máis xusta, máis igualitaria, máis solidaria, máis comprometida e responsable co medio ambiente, cunhas mellores condicións de traballo e con mellores perspectivas para a nosa industria, agricultura, gandería, pesca. En definitiva, nesta tarefa, no diálogo social, na reivindicación nas rúas, estaremos xuntos para defender os ideais dos nosos fundadores, unha sociedade de homes e mulleres libres, iguais e intelixentes. E nada, que teñades un moi bo congreso, a UGT vai estar convosco para colaborar en todo o que necesitedes e nada, moitas gracias, vémonos mañá. Ten a continuación a palabra o secretario xeral de Unións Agrarias, Roberto García. Autoridades, compañeiras e compañeiros, secretario xeral, en primeiro lugar agradecervos o poder compartir con vos unhas pequenas reflexións desde o conxunto do mundo rural. Síntome tremendamente halagado de estar hoxe participando aquí no Congreso do meu partido. E, polo tanto, agradecer tamén que nesa elaboración de propostas cara ao futuro tuverades a ben contar ca participación e cas aportacións que desde a organización fixemos. E o queremos facer dicindo de que apostar por Galicia é apostar polo medio rural. Non en vano os agricultores e gandeiros e xente que vive no rural viven máis de 30.000 núcleos de población do que conforma Galicia, xestionamos máis do 95% do territorio. Estamos nunha comunidade autónoma que podemos de presumir que tendo unha parte, un cachiño moi pequeno de España, producimos a mitad da madeira de toda España, producimos o 42% do leite de toda España, producimos o doble de carne da que consumimos de ternera galega, temos unhos viños de calidad que exportamos en todo o mundo e, polo tanto, creo que temos un deber de felicitación a uns agricultores e gandeiros que son capaces de ser competitivos apostando por unha agricultura e unha ganadería sostenible. E a primeira bandeira que queremos levantar desde o medio rural é que o Partido Socialista, que aposta pola agricultura, que aposta pola ganadería, ten que axudarnos tamén a acabar con esos mensaxes de criminalización, de estigmatización do medio rural, porque os primeiros interesados en apostar por unha agricultura sostenible somos os que vivimos e traballamos no medio rural. Nós vivimos cuidando os nosos animales, non somos maltratadores. Nós non somos os contaminadores do medio rural. Acábanse de publicar agora unha serie de 28 concellos de zonas vulnerables, de que a inmensa maioría deles, en ningún deles hai ese tipo de explotación contaminante. Estamos falando de Bayona, de Pontevedra, de Nigrán, do Oza dos Ríos, de Abegondo. Donde están aí as explotacións que podamos criminalizar como aportacións deses nitratos? Somos conscientes que temos que facer as cousas sostenibles, pero para facer esas cousas sostenibles e apostar por Galicia necesitamos de políticas públicas. Non estamos facendo ben o que nos toca como agricultores, como gandeiros, pero non damos correxido que producindo a mitad do leite de España, de mellor calidad, según os laboratorios, cobramos menos 6 céntimos menos co que se fai en Asturias ou en Castilla e León. Iso non o dá resolto un agricultor, un gandeiro a título particular que a industria. Necesitamos de políticas públicas. Necesitamos que se aplique tamén en Galicia unha lei de cadena alimentaria que aprobou este goberno e que logo á hora de aplicalo na práctica quedamos totalmente solo porque a Xunta non desarrolla esa axencia de investigación e control. Somos conscientes de que temos problemas para resolver e para eso son imposibles de facer sin políticas públicas. Por eso, que haxa un cambio en Galicia, que Galicia non se limite a traspoñer directivas comunitarias pensadas para países como Alemania ou con Francia que nada teñen que ver aquí, sigue sin solucionarnos o problema. Temos un problema de base territorial. Apenas temos un 18% da superficie de Galicia destinada a alimentar o gando. E, sin embargo, temos máis de 600.000 hectáreas abandonadas, que ese é o verdadeiro problema do medio rural. Os agricultores e gandeiros non somos un problema na loita contra o cambio climático, somos a solución. O gran problema da loita contra o cambio climático é o abandono, porque detrás do abandono ven o lume, que é o que xestiona ese territorio abandonado. Non podemos todos os anos gastar máis de 800 millóns de euros de traer alimentación po gando cando temos aquí prácticamente 600.000 hectáreas que concentramos con gastos cartos públicos e que están abandonadas ao monte. Non podemos permitir que teñamos un problema grave de envellecemento de población, de falta de relevo xeneracional, porque non estamos resolvendo problemas básicos que só desde a función pública se poden facer. No medio rural necesitamos dignificar a profesión, pero necesitamos dignificala nas tres vertientes. Na económica, temos que ter ingresos que nos permitan vivir dignamente. Na social, ten que haber un reconocimiento do papel que fan agricultores e gandeiros, facilitando a alimentación, porque para ben ou para mal, con todos os cambios que haxa no mundo, seguimos comendo 3 veces ao día. E a pandemia nos demostrou que cando non temos soberanía alimentaria, cando non somos capaces de producir o que consumimos, dependemos de terceiros países e de decisións anacrónicas como establecer aranceles sin ningún tipo de compensación ou abrirnos a mercados como do Mercosur, donde lles exigimos a agricultores e gandeiros unha serie de limitacións medioambientales que non lle exiximos a esos produtos que nos van a vir de Brasil ou de Argentina ou de países donde non hai eses controles sanitarios de alimentos para a población. Quero terminar dicíndovos que o medio rural, a agricultura, a ganadería, a xente que vimos no rural, igual que dicía antes que non somos un problema para a loita contra o cambio climático, que somos unha solución, tamén temos que ser unha solución para provocar ese cambio de políticas públicas socialistas no rural. Acercádovos ao rural, non só para poñerlles multas, non só para dicirlles que teñen que ser os que alimenten o lobo e o xabarín, senón para dicirlles que teñen direito a vivir dignamente, que teñen direito a ter pediatras, que teñen direito a ter colexios e, sobre todo, termino, e, sobre todo, mañá que celebramos o Día da Muller, creádevos que calquer solución, perdón, hoxe, que calquer solución que busquemos por rural para loitar contra o envellecemento e para que haxa incorporación e relevo xeneracional é importante acabar ca triple discriminación que sufre a muller rural. Sufre a económica, as explotacións que teñen titulares mulleres teñen de media a mitad de ingresos ca dos titulares homes. As mulleres que viven no rural e que teñen unha pensión cobran un 30% menos que as pensións dos homes, e algo todavía máis grave que depende das políticas públicas. As axudas á política agraria comunitaria, as mulleres cobran o 50% do que cobran os homes. Pretender que a muller se quede no rural, que lidere unha explotación e que lle dé vida ao rural, non o podemos facer mantendo esta discriminación en todos os ámbitos. Contamos con vos porque vos necesitamos e contade con Unións Agrarias para que ese cambio sea posible. Moitas gracias. Alberto, pola túa intervención. Temos máis mensaxes que imos a ver agora na pantalla. Congreso del Partido Socialista de Galicia. Esa Galicia tan cercana para mí, donde he tenido experiencias políticas tan intensas, donde hay compañeras y compañeros a los que tanto aprecio, como Besteiro. Besteiro es un señor, Besteiro es un caballero, Besteiro es un hombre decente, serio, entregado a la causa. Y la causa del Partido Socialista en Galicia es ser la alternativa para ganar. Estamos en un momento en el que el gobierno del Partido Socialista está transformando España, haciendo que España sea reconocida y admirada en el mundo. Y podemos hacer lo mismo en Galicia. Se trata de convencerse, se trata de decidir ir a por ello, con toda la fuerza, con la fuerza de nuestros 145 años y con el afán de una sociedad cada día más justa, en Galicia, en España y en el mundo. Adelante Besteiro, adelante compañeras y compañeros de Galicia. Querido José Ramón y queridos compañeros, compañeras del Partido Socialista de Galicia, qué bonito es que vuestro congreso coincida con este fin de semana del 8 de marzo y, por tanto, de la reivindicación de los derechos de las mujeres. Porque en estos 50 años de democracia, al igual que ocurrió en los años anteriores a la dictadura, decir Partido Socialista es decir feminismo y siempre una y otra cosa fueron lo mismo. Todos los grandes avances sociales, la ampliación de derechos, han venido siempre de la mano del Partido Socialista. Así que sintámonos orgullosos y orgullosas, pero también alerta, porque no podemos bajar la guardia ante esta ola negacionista, retrógrada, que protagoniza la derecha y la ultraderecha. Ahí estaremos siempre el Partido Socialista, sosteniendo los derechos conquistados, especialmente de nosotras, de las mujeres. Y de eso habla el lema de vuestro congreso, la izquierda que pueda, un lema con el que me siento absolutamente identificada. Es un mensaje claro, nítido, que la sociedad en Galicia tiene que recibir como esperanza y como aliento. Porque frente a la derecha conformista solo cabe un Partido Socialista de Galicia fuerte, unido y con un proyecto transformador de la realidad. Contigo, con José Ramón a la cabeza, con toda la militancia respaldándote, como hacéis en este congreso, lo haremos realidad. Y es el momento de sumar esfuerzos en la misma dirección, de trabajar para consolidar una alternativa de la mano del Partido Socialista de Galicia y de José Ramón Gómez Besteiro. Con tu experiencia, con tu liderazgo, con tu capacidad, el Partido Socialista volverá, estoy convencida, al gobierno de la Junta de Galicia. Así que ánimo, mucha fuerza. Somos la izquierda que puede hacerlo. Hagámoslo. Agradecemos todas as mensaxes que nos fixeron chegar, en especial a de María Jesús Montero e Zapatero, porque nos dar folgos suficientes para afrontar unha xornada de traballo como a de hoxe e a de mañá. A continuación, ten a palabra o ministro de Presidencia, Xustiza e Relacións coas Cortes e secretario de Xustiza do Partido Socialista, ao que tamén lle damos as grazas por estar hoxe connosco. Con todos vós, Félix Bolaños. Muchísimas gracias, queridos compañeros, queridas compañeras del PSdeG. Quiero empezar mis palabras con un pequeño recuerdo. Paula, gran alcaldesa, gran compañera, que se ha ido demasiado pronto. Le encantaría hoy estar aquí para vernos alegres y vernos transformando el partido para hacer una alternativa real en Galicia. Muchísimas gracias. José Ramón, vamos a empezar. No sé si voy a ser capaz de llegar al nivel de Zapatero, pero vamos a intentarlo. Todos te conocen, todos te conocemos y por tanto no será difícil. Eres un hombre íntegro, ejemplar, un servidor público, capaz, competente, pero sobre todo, resistente. Porque tú sufriste lo que ahora sufrimos: mentiras, bulos, acoso. ¿Y sabes lo que pasó? Que resististe y por tanto ganaste. Ahí tenéis a vuestro secretario general, a José Ramón Gómez Besteiro, el líder de los socialistas gallegos que resistió el acoso de la derecha. Por tanto, a por ello, por tanto, a por ello. Mirad, la gente que vivimos el partido sabemos lo importante que son los congresos. ¿Cuántas veces la utopía nacía en un congreso como este y acababa en los boletines oficiales? ¿Cuántas veces se soñó en un congreso como este que se podía reducir la jornada de trabajo, que se podían igualar los permisos de paternidad o maternidad, o que podía haber un matrimonio entre personas del mismo sexo? Y cómo el Partido Socialista consigue que eso se haga realidad. Porque el Partido Socialista es el único capaz de transformar la realidad de nuestro país. Por eso, ese trabajo que tenéis que hacer en estos días, en este congreso, reforzando el proyecto del partido y reafirmándonos en nuestros valores, es un trabajo imprescindible para recuperar la Xunta, José Ramón, imprescindible. Porque os voy a decir algo para que desde el principio quede bien clarito. La alternativa en Galicia pasa porque la izquierda la lidere el PSdeG. Solo así se podrá recuperar la Xunta para las manos de los progresistas. Solo así. Solo los socialistas podemos hacer frente a la derecha. Solo un partido socialista gallego puede hacer frente a la derecha para recuperar la Xunta. Y es tan importante que haya una alternativa progresista que los gallegos y las gallegas tienen que saber que solo puede ser de la mano del PSdeG. Cualquier otra opción no deja de ser un camino a la melancolía. Por tanto, ese es el reto que tenéis. Hacer un proyecto, hacer un programa, conseguir una ilusión colectiva en Galicia para transformar la realidad de esta tierra. Y estoy convencido que lo vais a hacer, porque nuestro partido tiene 146 años de historia consiguiéndolo. 146 años de historia donde de estos congresos salen ideas que se convierten en realidades que mejoran la vida de los ciudadanos. Gracias a estos congresos y compañeras que como nosotros estuvieron aquí trabajando, hoy en Galicia y en España, cualquier persona, la familia más humilde del pueblo, de la parroquia más pequeña de Galicia, puede hacer que su hijo y que su hija nazca en un hospital público. Puede hacer que ese niño y que esa niña, por muy humilde que sea su familia, pueda estudiar hasta la universidad pública gracias a las becas que garantiza un gobierno socialista en Moncloa. Gracias a congresos como este, esa niña, cuando estudie, cuando termine sus estudios, podrá trabajar sabiendo que desde el gobierno de Pedro Sánchez garantizamos un salario mínimo interprofesional para que no haya trabajadores pobres, para que todo el mundo tenga un salario digno, un salario que le permita vivir con dignidad. Gracias al Partido Socialista y gracias a estos congresos, si esa persona tiene dificultades y no encuentra empleo o se queda en desempleo, podrá tener una prestación digna, podrá seguir viviendo con dignidad, mirando a los ojos a sus vecinos. Y cuando se jubile, podrá tener una pensión digna, porque con el Partido Socialista las pensiones suben lo que sube la vida y no el 0,25 de miseria al que nos condenaban los gobiernos del Partido Popular. Os acordaréis de aquellas subidas, los que tenéis edad para recordarlo, de aquellas subidas de las pensiones indignas del 0,25 de miseria que costaba más la carta que lo que te subían la pensión. Eso es gracias al Partido Socialista, es gracias a los sueños que en estos congresos se hacen realidad. Y por tanto, tenemos que continuar trabajando y tenemos que continuar avanzando en un día como hoy, el 8 de marzo, en algo que es una seña de identidad del Partido Socialista, que es la lucha por la igualdad real entre hombres y mujeres, esa seña de identidad que nos ha acompañado siempre. Qué orgullo recordar a algunos compañeros y algunas compañeras. Somos un eslabón en una cadena, queridos compañeros y queridas compañeras. Somos un eslabón en una cadena que ya tiene 146 años y que tendrá muchos siglos más. Un eslabón de gente que trabaja, que pone lo mejor de su inteligencia para que nuestro país sea mejor, para que sea más igual. Hubo una gran socialista que vivió hace un siglo, María Cambrils, muy humilde. Su madre no sabía ni leer ni escribir y su padre era un obrero. Y fue autodidacta. Tuvo que estudiar, leer ella por su cuenta. María Cambrils hace un siglo nos dijo que para ser socialista hay que ser feminista. Lo dijo hace más de un siglo María Cambrils, esa gran socialista. Una mujer humilde que hace más de un siglo decía que el feminismo era imprescindible para transformar una sociedad. Una mujer socialista que hace más de un siglo tenía un discurso más moderno y más contemporáneo que la carcundia ultra que hoy nos rodea en todo el mundo y también en nuestro país con la ultraderecha. Por eso, qué orgullo pertenecer a este partido, que seamos hombres y mujeres que creemos en la igualdad. Qué orgullo para los hombres progresistas poder defender políticas para que todas las mujeres de este país tengan igualdad de oportunidades, para que puedan llegar todo lo lejos que su esfuerzo y su talento permita. Qué orgullo y qué decepción cuando uno escucha al señor Feijóo diciendo que él quiere el feminismo de sus abuelas. Pero hombre, si es que ese es el problema, que queréis condenar al feminismo de vuestras abuelas, a ese machismo y a esa discriminación que sufrieron vuestras abuelas, queréis condenar a nuestras hijas. Ese es el problema precisamente de la derecha y de la ultraderecha. Si es que lo dice, si es que lo dice, no disimulan. Mirad, todos los avances de las mujeres, todos los avances de las mujeres en democracia en nuestro país han venido todos, sin excepción, de la mano del Partido Socialista. Vino la ley del divorcio, la ley del aborto, la ley del aborto que, por cierto, recortaron cuando gobernaba el señor Rajoy y tuvimos que revertir esos recortes en el año 2023. La ley del divorcio, la ley del aborto, la ley de violencia, de contra la violencia de género, la ley de igualdad, la ley de paridad. Todos los avances de las mujeres en democracia han venido todos de la mano del Partido Socialista. Sin excepción, todos con gobiernos socialistas, todos. Y diréis, ¿y qué ha hecho la derecha con esos avances de las mujeres en nuestro país? ¿Los ha apoyado? ¿Los ha acompañado? Pues no. La derecha los ha impugnado y los ha intentado tumbar en los tribunales a todos los avances que hemos hecho los socialistas en democracia con las mujeres. Todos, sin excepción. Por eso las mujeres de este país podéis decir que todos los avances que habéis tenido en democracia han sido gracias al Partido Socialista y a la derecha le podéis decir gracias por nada, porque no han hecho nunca nada para que hubiera avances para las mujeres en este país. Y por eso, porque es una lucha que no termina, es una lucha que tiene que seguir avanzando. Es un trabajo diario, cotidiano, el de los socialistas y el de los progresistas, en favor de la igualdad entre hombres y mujeres. Por eso tenemos que seguir trabajando en esa misma línea, basándonos en los países más avanzados en igualdad de género, basándonos en los convenios internacionales que sean los más avanzados para garantizar la igualdad entre hombres y mujeres. Por eso, en la Ley de Eficiencia de la Justicia, hemos creado que todos los juzgados de violencia contra la mujer, todos, van a tener ahora más competencias. Van a juzgar no solo todas las violencias sexuales que tengan que ver con tu pareja, también las que no tengan que ver con tu pareja. Y hemos hecho esto precisamente para proteger a las mujeres de esa violencia machista que sigue existiendo en nuestras sociedades. Precisamente por eso, la ley de justicia lo que hace es conseguir que los juzgados de violencia puedan conocer de todas las violencias sexuales, de todo el acoso, de toda la trata. ¿Sabéis para qué? Para que haya juzgados que sean más especializados, más formados, para que haya entornos seguros y no se revictimice a las mujeres. Y por eso hoy aquí os anuncio que vamos a aumentar un 50% los jueces que juzgarán todas las violencias contra las mujeres, para proteger a las mujeres siempre, para que se sientan protegidas y en entornos seguros. Lo vamos a hacer porque mejora la eficacia en esa batalla que tenemos que dar siempre contra la lacra, contra ese terrible dolor que nos genera la violencia machista. Por eso, ese machismo que lamentablemente en algunos espacios, en algunas ideologías gana terreno, qué vergüenza. Seguramente la peor de las discriminaciones, la más lacerante, la que pretende que una persona, por el hecho de ser mujer, valga menos que un hombre. Qué vergüenza que sea una de las líneas de la ultraderecha, una de las ideas que trata de propagar todos los ultras y los extremistas. Qué vergüenza. Y por eso nosotros tenemos que seguir siendo lo que fuimos el 23 de julio, el dique de contención. Qué mal lo llevaron el 23 de julio, cómo salieron al volcán. Algunos fingían bailar el 23 de julio. Todavía dicen que han ganado, claro. Yo siempre les digo, pues aquí estamos en el Banco Azul, ustedes igual ganaron, pero en una democracia parlamentaria gana quien gobierna. Y para eso hay que entender las sociedades, conocer la pluralidad de nuestro país. Por eso, tened claro que esta ola ultra que estamos viendo en todo el mundo, donde ya no disimulan, van de la mano los milmillonarios, los reaccionarios, los machistas, todos van de la mano, necesitan un partido fuerte, que sea el Partido Socialista en España y en Galicia, para poder hablar con orgullo de libertades, de avances, de solidaridad, de justicia social, de igualdad entre hombres y mujeres. Tenemos que dar esa batalla ideológica para demostrar al mundo que hay otra manera de hacer las cosas. Y por eso, precisamente porque en España estamos demostrando que hay otra manera de gobernar, una manera socialdemócrata, progresista, precisamente por eso nos tienen en la diana. Por eso hicieron aquí el Madrid Fascio Week, ese fin de semana donde vinieron unos cuantos reaccionarios a España. Porque saben que España contradice todo lo que ellos defienden. Hoy España es un ejemplo en el mundo. Hoy España crece, su economía crece 4 veces más que la media de la Unión Europea. ¿Os acordáis cuando era necesario para que España creciera, que lo hiciera Francia, que lo hiciera Alemania? Pues hoy nosotros crecemos 4 veces más. Y creando empleo. Estamos en récord de empleo. Más afiliados que nunca y con más derechos, porque esa precariedad que nos encontramos cuando llegamos al gobierno, afortunadamente con la reforma laboral la hemos revertido. Y por tanto hacemos políticas que hacen que la ciudadanía pueda vivir mejor, que haya mayores cotas de bienestar, que el estado del bienestar se refuerce. Y lo hacemos siendo justos, siendo solidarios, avanzando en libertades, avanzando en derechos. Por eso, como ellos saben que España es un ejemplo precisamente de que todas las ideologías reaccionarias y ultras no tienen nada que aportar a la sociedad más que odio, por eso nos atacan. Porque aquí en España, si tú perteneces a una familia sin ninguna capacidad económica, ya se encarga el gobierno de aumentar un 70% las becas para que puedan estudiar cualquier chaval, cualquier chico, cualquier chica de nuestro país. Por eso, Por eso lo vamos a hacer también en el ámbito de la justicia. Vamos a garantizar por ley que haya becas para que cualquier chico o chica, con independencia de la renta de su familia, pueda opositar y ser juez y ser fiscal y ser abogada del Estado. Por ley. Y lo vamos a hacer por ley. ¿Sabéis por qué lo vamos a hacer por ley? Porque les conocemos. Porque les conocemos, porque sabemos que nuestro queridísimo compañero Zapatero, cuando gobernaba, también impulsó unas becas para opositar a la Administración de Justicia. Y el PP no las criticó, pero cuando gobernó las quitó. Por eso las vamos a garantizar por ley, para que la derecha y la ultraderecha sepan que en España las plazas las gana quien tiene talento y quien se esfuerza, con independencia de su renta. ¿Qué alianzas vemos entre el Partido Popular y Vox? Ayer creo que fue, el señor Feijóo salía en defensa de Vox. Sabéis que la semana que viene el presidente del Gobierno va a ver a los grupos parlamentarios, a todos menos a Vox, para explicar cuál es la situación geopolítica, cuál es el esfuerzo que está haciendo España, qué está haciendo Europa para defender, por supuesto, Ucrania, pero es que en Ucrania nos jugamos también la democracia, la libertad, la seguridad, los valores europeos. Nos lo jugamos en Ucrania. Por eso, el jueves que viene el presidente Pedro, mañana le tendréis aquí, va a ver a los grupos parlamentarios excepto a Vox. Y salía Feijóo en defensa de Vox. Pero que es que no, ¿cómo no llama a Vox? ¿Cómo no llama a Vox? Pero hombre, si cada vez que le llamamos no viene nunca, si es que no reconocen a este gobierno democrático, precisamente porque son escasamente democráticos y usted está en manos, en brazos de Vox y de la ultraderecha. Y por eso hay que decirle al señor Feijóo bien clarito que quien con ultras se acuesta, mojado, ultra y machista, se levanta. Que lo sepa. Por tanto, José Ramón, tenéis un buen trabajo por delante y no poco trabajo por delante. Tenéis que convertir al PSdeG en lo que siempre ha sido, en volver a convertirlo en la referencia para los gallegos y gallegas que quieren un cambio en la Xunta. La Xunta tan conformista que tenéis, de, bueno, pues que todo siga igual. Y frente a eso, un PSdeG ambicioso que quiera cambiar Galicia, que quiera mejorarla, que quiera convertir esta tierra en un lugar de mayores cotas de bienestar y de estado del bienestar para sus ciudadanos. Y por eso, porque nos conocemos y les conocemos, sabemos que cuando Feijóo llegó a la Xunta, suprimió la gratuidad de los libros de texto. Y que cuando los socialistas llegamos al gobierno y lleguemos a la Xunta, aumentamos las becas para que todos los hijos y las hijas de las familias gallegas puedan estudiar. Sabemos que cuando Rueda llega a la Xunta, apuesta por la sanidad privada. Y que cuando los socialistas llegamos a los gobiernos y lleguemos a la Xunta, aprobamos y apostamos por lo público, por una sanidad pública, que sea la red de seguridad de todos los ciudadanos y de todas las ciudadanas de este país. Por tanto, queridos amigos, queridas amigas, os deseo todo lo mejor. Deseo que vayáis con orgullo por Galicia cuando salga este congreso defendiendo nuestras ideas, sabiendo que estamos en el lado correcto de la historia, que somos ahora imprescindibles más que nunca ante esa ola ultra que pretende invadirlo todo. Que frente al machismo nosotros apostamos con orgullo por la igualdad entre hombres y mujeres, que frente a la gente reaccionaria apostamos por avanzar en derechos y en libertades, que frente a la gente insolidaria nosotros queremos que se reparta la riqueza entre todos, que todo el mundo tenga una vida digna, desde el trabajador con el sueldo más pequeño hasta el empresario con el sueldo más mayor. Y queremos Por supuesto que el PSdeG esté a la vanguardia del Partido Socialista Obrero Español. José Ramón, queridos compañeros y queridas compañeras, ¡a por ello! ¡Adelante! Vai de ramo en ramo, vai de flor en flore, mira que de nairo levo meu amore. Olero le lole, olero le lole, olero le lole, olero le lole. Vai de ramo en ramo, vai de flor en flore, mira que de nairo levo meu amore. Olero le lole, olero le lole, olero le lole, olero le lole. Olero le lole. Queremos agradecerlle a estas artistas de aquí de Galicia que veñen de diversos centros de danza do noso país. Moitas gracias. E agora sí, ten a palabra o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro. Va. Ay. Ai, compañeros, decía, ai, é un ai ben sentido, e todos o entendestes, e vos sentistes reflexados nel, ademais. Ese ai e ese compañeiras e compañeiros. Bos días, benvidos, grazas. Recollo esta rosa como símbolo do socialismo, como símbolo tamén da clase traballadora e, sobre todo, como símbolo da loita pola igualdade que defendemos os socialistas. Recollo esta rosa como herdeiro de todas as socialistas e de todos os socialistas que me precederon nesta situación, neste posto, no posto do secretario xeral. Por certo, nun momento moi especial porque se cumplen 100 anos do pasamento de Pablo Iglesias, porque o socialismo naceu en Galicia e é aquí donde o seu legado sigue moi vivo e en absoluto movimento. E é un legado que nos compromete cada día, en cada fogar, en cada conversa, en cada goberno e en cada institución onde estamos representando a vontade popular. Paula, amiga, alcaldesa, esta rosa tamén vai por ti. Tamén vai por ti. Grazas a todo o equipo de organización deste congreso, con Luis Ángel Agolaje, con Lucho Afronte, con un enorme esforzo de todo o equipo da xente, do persoal do PSDG, que son os que permiten que este fin de semana, con diferencia de outras cousas, todo resulte un absoluto éxito. Grazas tamén aos representantes de todos os ámbitos da sociedade civil que hoxe nos acompañades, porque neste camiño por unha Galicia máis ambiciosa sodes absolutamente imprescindibles. Compañeiras e compañeiros, non vos imaginades o emocionado e agradecido que estou pola vosa presencia aquí e polo voso apoio para ser o voso próximo secretario xeral. Moitas grazas, grazas de corazón. Hoxe o Partido Socialista de Galicia preséntase orgulloso, con fortaleza, con ilusión e, sobre todo, cunha vontade decidida de gañar a confianza da cidadanía. Porque o PP de Feijóo, de Rueda, ese PP que aposta claramente, o decía Félix fai un momento, que aposta pola resignación, lle lanzaremos un mensaxe de que neste Congreso, alto e claro e forte, unha mensaxe de que Galicia con nós Non se resigna. Non se resigna. Benvido Félix Bolaños, benvido Félix a Galicia, a unha gran terra que o PP quere facer máis pequena en transparencia, máis pequena en pluralismo, máis pequena no dereito á información e, por tanto, deficitaria nunha democracia plena. Non así en negacionismo, un negacionismo histórico, porque a Feijóo aquí, como sabedes, todos os que estamos aquí, a memoria histórica abúrrelle. E lembramos aquela definición que fixo da Guerra Civil dicindo que era unha pelexa entre avós. O pobo que esquece a súa historia está condenado a repetila. Por iso, menos mal, Félix, que estamos socialistas e que facemos decisións como a que tomamos da declaración de declarar a illa de San Simón como lugar de memoria histórica para impedir que o noso pasado sexa secuestrado e agochado. Menos mal que estamos os socialistas aquí. Menos mal. Sabemos moi ben que a dereita se lle combate con acción política, con un bo goberno, pero ademais, sobre todo, denunciando e saindo contra as mentiras que día a día o Partido Popular e a dereita trata de embarrar a acción dos socialistas no goberno. E non imos deixar pasar nin unha sola mentira, condenándola, cuestionándoa e, sobre todo, saindo paso do que é a realidade dunha acción de goberno, dun bon goberno que cambia a vida das persoas. É unha dereita que está absolutamente desatada. É unha dereita sin complejos. E a outra ultradereita xa é a terceira forza en Europa e tamén en España. E sin memoria do noso pasado, as forzas ultranacionalistas, as forzas reaccionarias poden asentarse con máis facilidade, son e convírtense nunha amenaza real e crecente contra a que temos que sair a defendernos. Ante iso, compañeros e compañeiras, non hai máis que reclamar todos xuntos e con forza, máis Europa, máis Galicia, máis socialismo e máis socialista esquerda que sí pode. Compañeros e compañeiras, neste congreso vamos a falar de valores, vamos a falar de ideas, vamos a falar de equipos e vamos a falar de proxecto. O programa que hoxe debateremos é froito dun intenso traballo dun equipo formado por cento de persoas e dun proceso de escoita e de compartir tempo con sectores da cidadanía por todo o territorio de Galicia. Delso algo sabemos, especialmente o noso compañeiro Julio Torrado neste traballo. En ese proxecto colectivo, agora enriquecido coas vosas propostas, a de milleiros de militantes que conformamos a gran familia socialista de Galicia, sairá, sin lugar a dudas, o noso proxecto. Un proxecto que identifica realmente os problemas da xente e de como os socialistas somos capaces de resolvelos, de facer a vida mellor á inmensa maioría dos galegos e das galegas, como estamos facendo en toda España. Debémonos aos mozos e ás mozas que non poden acceder a unha vivenda. E para eles facemos propostas como a do Banco de Alugueiro, para que esa disfrutar dun dereito á vivenda poda ser real. Debémonos a aqueles que necesitan dunha sanidade pública fortalecida e que lles atenda, como no caso da atención primaria, nun plazo de menos de 48 horas. Debémonos tamén ás persoas vulnerables, ás persoas maiores, para que poidan estar protexidas sempre sen desarraigo e sin antepoñer por diante os intereses empresariales no mundo do benestar. Neste país anfibio que definía Manolo Rivas, este país entre mar e terra, é donde nos debemos tamén a esas persoas que traballan no mar e na terra, mentras que para o Partido Popular o de anfibio é pasar do yate á praia privada en Moaña. Debémonos tamén a unha Galicia mellor conectada, onde só cos gobernos socialistas avanzamos. Félix, acaba de chegar o GAVE da mau do Partido Socialista, despois de 16 anos de diferentes anuncios. Debémonos tamén á infancia, dotando con maiores recursos públicos. E destaco de públicos porque os adxetivos sí son importantes. Debémonos a unha Galicia máis saudable e máis sostible, frente a que o Partido Popular de Feijóo e de Rueda non creen. Para eles a única emerxencia climática chámase Altri. Necesitamos, compañeiros e compañeiras, unha Galicia que reclame protexer o seu territorio de empresas sin control. Unha Galicia que impulse as enerxías renovables, pero cunha planificación axeitada, e querer aproveitar a intelixencia e o talento colectivo que desprende unha cidadanía en Galicia que é nova e puxante. Compañeros e compañeras, cada día que pasa, Rueda deixa no seu debe unha deuda cas desigualdades en Galicia. Unha fenda cada vez maior cas desigualdades entre o rural e a zona urbana, entre as autoestradas que piden que se liberalicen os peaxes pero que eles cobran cando son a da súa competencia, e entre as persoas máis vulnerables e as maiores fortunas ás que lle reducen os impostos ano tras ano. E disto vai este Congreso, compañeros e compañeras, de rearmarnos para dar respostas á cidadanía en Galicia. Esta fin de semana, con proxecto, con equipo e traballo, con lealdade e con unidade, reafirmaremos o noso compromiso social para fortalecernos e representar con firmeza o Partido Socialista que será capaz do cambio en Galicia. Nesta nova etapa, conto, por suposto, con todos vós e con todas vós, máis alá deste Congreso, con todas as vosas aportacións, que, como digo, non se rematan no traballo que levamos meses facendo e que hoxe traemos a este Congreso para a súa discusión. Pero que todos quero un partido imparable, que continúe impulsando os foros de participación permanente, porque todos nós debemos ser voz dos nosos veciños e das nosas veciñas, pero tamén dos nosos territorios. Os vosos coñecementos son absolutamente claves para o futuro de nós, e ese talento é extraordinariamente importante para o partido e para a organización no seu conxunto. Quero e queremos equipos máis preparados para os novos tempos e, por tanto, impulsados tamén pola formación. Preparados para avanzar, para avanzar e para avanzar nese camiño ilusionante que temos nos vindeiros anos. Compañeras e compañeros, o cambio comeza aquí. E farémolo porque xa o fixemos. A historia deste partido é a de superar metas que en algún momento nos dixeron que eran imposibles. Eu mesmo lembro cando no ano 99 participei nunha candidatura municipal. Dicían que non íamos a gobernar, tiñamos 5 concelleiros e concelleiras. Decían que non íamos a gobernar 5 de 25. Fomos ás eleccións e fixémolo. Gobernamos e aí seguimos en Lugo. E pido un aplauso para Miguel Fernández, que tomará posesión como alcalde de Lugo a próxima semana. Miguel, moita sorte. Pasounos non solamente no Concello de Lugo, pasounos na Deputación de Lugo tamén. Cando, aquí está o presidente da Diputación de Lugo, José Tomé, cando alá polo ano 2007 na Diputación non entrara aire fresco desde a época dos romanos. Bueno, pois tamén se decía que era o PP absolutamente inamovible na Diputación de Lugo, todos os que estades aquí os lembrades. Bueno, a maioría. Pero fomos ás eleccións e fixemos lo posible e alí seguimos liderando a provincia de Lugo. Na Coruña, tamén na Diputación da Coruña, con Valentín ao frente, que vai polo terceiro mandato consecutivo. E aí seguimos. Ben cerca dali, Inés Rey na Coruña, cambiando unha Coruña heredada das mareas e proxectando cara ao futuro. Menudo cambio. Tamén en Vilagarcía, aí estamos con ese modelo e ese proxecto de cidade, con Alberto ao fronte. Na Costa da Morte, na Costa da Morte, con todas as alcaldesas socialistas ali na Costa da Morte. Todo un orgullo. En Maceda, ca alcaldesa máis nova de Galicia, a nosa presidenta do Congreso, Uxía. Bueno, pero xa hasta chegamos a batir o bastión do Partido Popular Vilalba, con Elba primeiro e con Marta agora ao fronte do Concello de Vilalba. E tamén nos decían que era imposible conseguir nunha capital de Galiza conseguir maiorías de máis do 60%. Aí está, Vigo, Abel, xa non hai máis palabras. Todo eso era imposible. Todo eso era imposible, pero fixémolo posible. Como tú ben lembrarás, Félix, pois o que acontecía cas enquisas. Bueno, tú lembraches ahora as de xullo do 2013, pero tamén aquelas do 18 tamén decían que non chegaríamos ao goberno. Si chegamos ao goberno para cambiar España. Esa é a realidade do Partido Socialista. Decían que era imposible e fixémolo. Como estamos a facer nas cidades e nas vilas de Galicia, desde as máis das 100 alcaldías que temos en Galicia. Pero non nos conformamos, todo o contrario. Desde hoxe imos aumentar a nosa xa importante forza municipal para facer posible o cambio en Galicia. Unha Galicia que é un país fascinante, que ten mans, que ten cabeza para chegar onde queira, pero que é preciso unha política que este ao servicio da cidadanía. Fagámolo, fagámolo, fagámolo posible. Non pretendo enganar a ninguén. Estamos aquí porque queremos gobernar ben este país. Temos dereito a unha Galicia mellor. E aquí está o Partido Socialista, comprometido con Galicia e con un futuro ilusionante por diante. Somos a esquerda de Galicia. Somos a esquerda que quere facelo e que sabe facelo. Somos, en definitiva, compañeros e compañeiras, a esquerda que pode. Moitas gracias, compañeiros e compañeiras. Bon congreso. Ánimo. A esquerda que pode vai gañar o futuro deste país. Grazas. Aí estamos. Neste momento, suspendemos o pleno para proceder co punto 10 e constituir as comisións de traballo. Compañeiras e compañeiros, queremos informar que neste congreso as comisións non só serán constituídas de seguido, senón que se comezará a traballar tamén o debate das enmendas antes de ir a comer. Pregamos que todas as delegadas e delegados acudan o máis axiña posible á sala da comisión correspondente. As delegadas e delegados podedes verificar a comisión que tendes asignada nas vosas credenciais. Así mesmo, no plano do Congreso podedes visualizar o lugar no que está situada cada sala de cada comisión. Dito plano terédelo no correo electrónico ou senón na mesa de credenciais deste Congreso. Convocaremos novamente o plenario ao finalizar o traballo de todas as comisións, para o que remitiremos o correspondente.